Enviaremos hoxe, xa está enviado, un requerimento á empresa concesionaria da recollida de basura para que, no prazo de 72 horas, tome as medidas necesarias para devolver á cidade a normalidade e a condicións óptimas de salubridade. No caso de que en dito prazo non sexan capaces de facelo e non se cumpla este requerimento, o luns, día 22, ás 8 da mañá, declararei a emerxencia sanitaria na cidade para proceder á contratación urxente dunha empresa que se faga cargo da recollida de forma excepcional en toda a cidade e nos puntos concretos que consideramos que incumplen os estándares de salubridade. Cómodo para min e para o Goberno municipal sería pedir que se seguise facendo o que se fixo os últimos 18 anos. Ceder, retirar as sancións e volta a empezar. Pero creo que a cidadanía merece máis. Merece firmeza, merece rigor e merece determinación para rematar cunha situación inxusta que en nada defende os intereses dos traballadores e das traballadoras da recollida. Que a cidadanía o está a pasar mal, como tamén sei que o están a pasar mal moitos dos traballadores da recollida que non están de acordo con esta convocatoria, que non están de acordo con determinadas prácticas, mesmo a prácticas de carácter violento, que poñen en risco a toda a cidade, como as que pasaron esta noite. A eses traballadores, decirlles que teñen todo o apoio do Concello, que teñen todo o apoio do Goberno municipal, que sabemos a situación de medo que pasan. Francamente, cando nunha reivindicación laboral hai traballadores que teñen medo, ao mellor é que a reivindicación non é de carácter laboral.